Señoras e señores, son as 6:24 da tarde. Como cada tarde estamos na Voltas co Prato, como cada tarde estamos na cociña en directo da Televisión de Galicia. Ademais, hoxe, martes de grella, martes de terraza na Voltas co Prato. E se aínda non nos seguides nas redes sociais, mal asunto, @Voltas co Prato. Aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano. Creo que levamos 271 programas, me parece, 271 a Voltas co Prato, e que traen dúas persoas que a semana pasada non tiveron brasas, pero hoxe creo que sí que as van ter. Así que pasen, por favor, Xulia e Begoña, un aplauso para eles. Vamos. Creo que hoxe sí, Creo que hoxe, polo que estou sentindo eu aquí... Quenta. Quenta, non é o sol na máis, senón que quentan as brasas. Vou poñer pa aquí. Tú estes traballando moito, nada, pola tarde, non? Sí. Sí. É que... Eu vimos, ahora cando estaba aquí no Quen Anda Aí, vimos que estabades aí suando os dous, Claro, facendo... Sí, moi ben, non? Sí. Mar fai vento pa mantelas. Ahora sí. É vento pa manter Pero a cando brasa. facía falta, parou. Parou. Como que... Bueno, hoxe non temos o problema da semana pasada, ben biches que hoxe hai. dixo o home da grella que estivo hoxe no Quen Anda Aí que facelo con pastilla mal. Claro. Claro. Pero le voy 2 horas, de todas formas. Claro. Bueno, como estás, querida Begoña? Moi ben, estou moi ben, e tú que tal? Eu estou ben. Eu preguntarme tú a min e eu a ti. Moi ben, porque eres unha muller educada. Hai que ser Eres unha educados. muller educada. Claro. Como educado é o noso convidado de hoxe, a ver que nos trae Víctor de Cerceda. Hola, boas tardes. Chámame Víctor e son de aquí de Cerceda e hoxe quería vos mandar unha receta de sardiñas con pementos de padrón. O que facemos é a parrilla, botar as sardiñas con sal e aparte en un morteiro picamos sallo, cilantro, comino, un bo aceite de oliva virxe e vinagre e sal. Cando estén as sardiñas asadas, cortamos unha rebanada de pan de millo, botamos o prevés encima do pan de millo, unha sardiña e un pimento de padrón. Un saúdo. Super receita de Víctor de Cerceda, Sí, é verdad. Guau! Leva sardiñas, leva pementos de herbón, leva pan de millo. Que rico. Galicia nunha comida. Galicia nunha comida. Oxe, señor. non lle falta detalle ningún. Pero claro, como hoxe é martes de grella, acaban de quedar os dous boquiabertos, sin dicir nada, non sei que grellada ides facer vos, Xulio. Pois eu non dei unha. Moi ben, Non acertei a primeira. xa. Pero, bueno, gústame moito a receita, Sí, Eu Adel. vou cambiar os pementos de padrón por uns jalapeños Vale? e vou cambiar as sardiñas por un xurelo. Tamén é O xurel vale. tamén é moi daqui. O xurel válenos. E o jalapeño por qué? Porque vou facer un pico de galo para darlle un toquiño así diferente ao final. Move un pouco máis, que está a cámara perseguíndote. Move aí. Perdón, Moi ben. perdón. Moi ben. Son Moi jalapeños ben. xa cortados e encurtidos estes, Ah, vale, xa están encurtidos, moi ben. Entón, pois nada, inda que me guste moito a receta que trae o compañeiro, pois vamos, varialo un pouquiño. O normal de Xulio Mato, non? Ainda que me guste, fago o que me dá a gana. E a nosa querida Begoña? Por mira, eu hoxe voulle facer caso ao noso Bueno. convidado. Sí, Bueno, é que además gustame moito, é unha receita estupenda, e hai que aprender a facer as sardiñas á grella. Bueno, vou facer unha técnica que é o espeto. Oh, vale? que rico. Non vou usar pan de millo, pero vou usar pan de cea. Vale? E por voulle facer así unha manteiga caseira que xe vas quedar alucinado. Manteiga caseira. O que lle dá a gana tamén. Vas que lle dá a gana vas quedar tamén. alucinado. Bueno, No, va- porque eu fago sardiñas, non nos equivoquemos, Julio, Vamos enseñar a facer a grella perfecta. Vamos enseñar a facer a grella perfecta. Vamos a intentar facer a grella perfecta de sardiñas, sí. Bueno, pois imos intentar cociñar a grella. Hoxe peixe, no Voltas co Prato, marchamos con Begoña Vázquez. Imos aló. Vamos alá, o A ver. primeiro que tens que ter é isto. A min ti Pa con espetar. paus darme medo. Non te vou espetar. É sin paus. Imaginas un cañotas ao espeto. Madre mía, duro como un penedo. Escoita, dando Habría voltas, que- un cañotas ao espeto, dando voltas aí como se fai Eso o non hai polo que no asado. hablande, se ten que estar en viño a mellor 4 días. Mira, vou te enseñar a limpar a sardiña, vale? Vale. A sardiña normalmente ten as camas, Ten sabes? escama. Entón, o que vamos facer é botarlle así o sal e sacarlle as camas. Así sacas Así, a escama pola sacarlle as camas, claro. fricción, Pasámoslle así por a darlle- fricción, vamos sacando as camas. Que truco moi Vale, bo, así. Truco... Vamos dando. Da nosa queridísima Begoña Vázquez. E a sardiña, vale, para colocala no espeto, bueno, estas están sin barriga. Normalmente deberían ter barriga, vale? Pero que cando dices están sin barriga, quer decir que están Están baleiradas. baleiradas. Ti vas a donde o peixeiro e dirlle, quero as sardiñas Quero baleiras. sardiñas baleiras ou Vale. non, pero neste caso é mellor que non as ter baleiras. Non as ter? Non as ter, É porque as tes ti. porque a peixeira equivocouse. Ah, xa. Pensarían ao mellor que eran pa a plancha. Sempre Xa. bota valor fora. Sempre E botaba era- fora. Ela pediu unas baleiras, Non as De verdade. pedí, non? Sí. Sí, sabémoslo todo. Mira, Pero bueno, non pasa nada. entón, vou ir espetando. Como se fan? Vale. É importante que as piña... Mira, vou ir clavando. Vou usar
tres. Ah, espera, vale, vale. Ei, que me enganchei. É que eu pensei que se iba a poñer noutro sentido. Ela por qué? Non sei, pensei que iba a ser noutro sentido, No, pero son así, métese por a barriga, pero mira, a espiña Sí. vai quedar pestelado. Porque é a Vale. parte que vou poñer contra a brasa. Isto é importante velo, para que o vexa a xente na casa. Pero que vou meter tres para que me sujete ben. Perdón, non fago nada neste programa, vale, perdón, Non das unha, hoxe. perdón. A ver, Mira, así. Aí está. Entón, así non baila, a ves? espiña ten que quedar cara abaixo, Ten que vale, é quedar cara importante que a abaixo. espiña quede cara abaixo, Para que vale. nos selle, e Aí así está. non temos problemas. Queda super chulo. Claro. Mira, na zona andaluz o que se fan é cascañas que Xa. están ao lado do mar. Ah, vale. Fuches algunha vez, non? Si, ao mar, si, ó. Bueno, ao mar. Ao mar, vamos. As E cañas. Ao mar, as cañas tamén. As cañas que hai ao lado do mar nos chiringuitos. No, xa. Aí sí, No, tú para cociñar xa sei que non. Bueno, mira, Bastante fácil. si tiveramos outro peixe, Si que non tiveramos fose outro- unha sardiña, espetas igual ou... Bueno, a ver, o xirelo, por exemplo, hai chinchos que se poden espetar exactamente igual tamén, Sí. que non teñen problema. Vale. Xuli, ti crees que espetará igual que a ti? No, Eu pero non penso teño que non, chincho. pero bueno. Ah, perdón, Xuli, pero Xurel sí. Sí, pero o chincho é pequeno, carai. Bueno, xa, O chincho é pero... pequeno. Sabes Vale, diferenciar o chincho do xirelo? Sí, Vale. sei. Bueno, Sabes, sabes. por mira, xa teño o espetiño feito. Mira pa aí, Aí. Mira pa aí, Así. Que 4 sardiñas máis ben espetadas, Bueno, esta quedoume un pouco bailando. Bueno, home, eu estaba falando ben de ti, era por falar ben de ti. Mira, levanta ves a o mellor espeto na para que se tablet. vexe, levanta o espeto aí, para que se vexe na casa. Aí. Mira. Ahora pono así, para que se vexa así. Hacia... Aí, mira. Non fai falta que movas tanto tampouco. Está ben así. Tú sabes Está de ben. televisión, yo sei de cociña. Por eso mismo che dijo que non o movas. Mira, Bueno. e agora vou facer isto, que vai ser para espetalas. Ah, vale, espera. Vou mover un pouco a brasa. Entón vou... Ostra, Ostras, queimouse. Está quente. Queimouse. no, non me queimei. Estás ben? Sí, bueno, Sí. mi. Pero eso é madeira, eso non arde. Mira, no, se arde non pasa nada, que isto tarda menos en asarse que do que arde a madeira. Entón, pos eso de madeira e colocas encima xa a Pois sardiña. vamos colocar as sardiñas xa. Vale. Dámosle un pouquiño de sal agora, así. Sí, o de Listo. bourar encanta, che. E agora vámoles a poñer na parrilla. Vale. Sí. O sal botoulle por riba. Importante, Un pouquiño de sal, Aí non lle está, fai un falta pouquiño de moito. sal. Depois, se queremos, acompañámoslos con un pouquiño máis de sal. Fantástico, xa se están facendo, así Listo. que mientras tanto marchamos con Xulio Mato. Veña, a ver como vai el co espeto. Don Xulio Aí vou, Mato, aí vou. o home do espeto. Mira, A ver, eu acabo de quitar os últimos lomiños ao meu xurelo, vale. entón o que vou facer é o que ves aquí, vale? Ah, Unhas xa tes aí dous poquetas, preparados. Xa teño dous preparados e vou facer un terceiro, por eso esperei por ti. Vale. Ves, quiteille piel e quiteille todo, vale? Todo. Só Por qué? tes o que é o Porque- lomo, non? Claro, Do porque xurel. senón a piel o que non me deixa é atravesalo así con facilidade, Vale, sabes? vale. Ah, mira, tes canción e todo, Hombre. Do tu xurel. Mira, este é moita pa o como dominicano, así, podemos facer po Pa- como. pa- Que pa- rico pa- jurel. pa- está dando caña. Pescando. Aí está. Jurel, que rico jurel. Bueno, pois mira, Ben, xa como ves, está, xa. eso é. Que nos chegou. Poñémoslle 2 ou 3, dependendo, vale? Vamos a Vale. poñer 3 en este caso. E simplemente o que facemos é furar. Vale. Furar, vamos a poñelo pequeno, pois senón vamos a liar, ahora aquí va todo ben. Bueno, se hai Vale. xente na casa que considere que o espeto hai no que facer de outra maneira, ou a grellada de peixe, por favor, chamade 664-483-419, o teléfono de Voltas co Prato, e recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez. E 50 de outra. Moi ben, moi ben. Dame un pouco de medo cando anda así co coitelo. No, por eso quitei para, ves? Xulio con Xa coitelo... deixo. Eu con coitelo Vale. son unha persona moi responsable. Moi Mira, responsable. agora teño aquí este anexo á parrilla, ves? Espera, A que grella. isto quero que vexa o noso convidado. Vamos Vale, a chamar. moi Veña. ben. Que veña, por favor, o noso convidado de hoxe, que veña Víctor de Cerceda. Un aplauso para él. Hola. Que tal, Víctor? Que tal? Como estás? Todo ben, Como ti que estás? tal? Moi ben, Ben. xa ves aquí, Tocouche grella hoxe. Sí, é un bo día, Un bo día aquí en Ordes. Tampouco estábamos moi longe de Cerceda. No, casi veño andando. Vamos ver o que está facendo Xulio, porque tiña como un aparato especial para a grella. Arrímate. A ver, é unha parrilla que o que ten é unha tapa para poderlo girar sin que nos rompa. Ah, vale. simplemente, vale? Que guai. Entón, como son máis largos os paus do que deberían, vámonos Vale. ir colocando así. Vale? Que Vale, unha receta vale. trouxeche, Víctor, que é buenísima, pero eu, como non topei sardiñas e topei este xurelo tan bo, O pois sea, dixen, Begoña vou atopou facer- sardiñas, Atopou as últimas. baleiras, Atopou que non as as quería últimas. baleiras, e ti non atopaste sardiñas. Nin o Atopou pan de millo tampouco topou. Nin o pan. Nin os pementos. Nin os pementos, non atopou nada. Non atopa Non nada. Non estamos en época Non de atopou pementos. nada da tua receita. Fun despistado. Entón, mira, ahora poñémolo así. Ostras, que bo invento ese Entón, tamén. xa temos algo que nos vai servir Vale, vale. para... Xurar nunha xaula. E ahora directamente
Mira, aquí teño un cabaciño que cortei antes que ahora che explico, pero directamente vai á grella. Oh, mira como soa que xa, teño. Aquí teño unha cama para ese xurelo. Como Vale. o teu pan, cambiéno para un poquinho máis saludable. Estaba vendo a xente o xurel e aquí temos a cabaciña, Unha non? cabaciña Unha que cabaciña. simplemente lle fixen uns cortiños Vale. e vai á grella tamén para que se vaya facendo. Pouco a pouco. Pouco a pouco, aquí un poquinho de lado. Vai ser como a ves, cama, o xurelo non? Vai ser como un o pouco xurelo como a vai cama. directamente encima da brasa e outro un poquinho de lado, para que non se nos queime e se nos vaya cociñando. Entón, eso é para que sexa o fondo, non do teu prato. Eso é, A parte vai ser de a baixo, a cama, camiña. unha cama. A camiña. Bótalle un pouco de sal ao xurel e, mentras tanto, vamos ver que é o que fai Begoña Vázquez, porque ainda non viches. Ok. Veña, ven por aquí. Ah! Mira! ¡Apa! Bueno, aquí Aí estou. está. Bueno, aquí estou. Eu sola, facendo todo. Mira, Estás moi bailarín, desde que te Estou enseñaron, moi hoxe unha bailarín, pasada. moi bailarín. Mira Mira. que pintaza teñen as sardiñas, La verdad que sí, Mira, xa lle Que din a parece? volta, Ya están casi para comer. xa están casi para comer, porque xa teñen un ollo blanco. Entón, no momento que teñen un ollo blanco, xa Buah. están casi listas. Claro, cando teñen, iso é un bon medidor. 4 ou 5 minutiños por un lado, 4 ou 5 minutiños, como moito. Cando teñen un ollo, dixetes branco, É un máis ou medidor, menos. cando teñen un ollo branco, sí. Vale, vale. Ves, Ostras, mira, que xa se pasada. lle ve. Que pasada. Agora Que vou pasa? facer a manteiga Dache caseira. fumeu. Guau. Dache fumou. Sí, choramos ollos. Estás ben? Estás ben? Non fai falta que te emociones. Vale, non te Dejo emociones. verte a ti. Non te emociones. Bueno, Víctor, mira, Pois- resulta que Begoña vai facer unha manteiga caseira. Sí. Que dirás ti, como se fai unha manteiga caseira? Pois non o sei. Yo tampoco. Pois mira, Hai que nata, preguntar a ela. Pillámoslo claro. é moi fácil. Traes un pan, bo, Traigo un pan, bo, de cea. de cea. Sí. Para facer unha torrada que vou facer aí nesa pizarra. Ah, tes unha pizarra. Ti, esta o de cociñar, con pizarras, con telles, e demais, eso é o teu, Nin caso. Sí. Dá igual o que ela está no seu. Nin caso. Vou facer a manteiga caseira. Vale, Entonces, nata, vale. vale? Mima. Ten unha materia grasa alta. Ten unha manteiga grasa? No, é grasa. Mira pa aí. É nata ao 35%. Vale, moi Agora ben. un pouquiño de sal, llevamos a botar e empezar a bater. Vale. Entón, aquí que vamos facer? Vamos facer unha nata que se corte. E no momento que se corte, vamos Genial. a sacar a manteiga. Genial. Desueramos e sacamos a manteiga. Mira que se Moi ben. Genial. Vamos facer unha nata que Genial. se corte. Genial. Maravilloso. Ela como Vamos- se fai a manteiga? Vamos ver, pois non o sei, por isto te pregunto. Vamos a preguntar, mentras tanto, a Víctor de Cerceda que lle parece o que están facendo os nosos cociñeiros antes de mandarte ao sofá sufridor da terraza. Pois teño unha pintaza calquera das dúas, Non te mollas? Gústame o rollo dos jalapeños, que a mí o picante... Ves? Gústame. Non lle fixo nin caso na receita, Xulio, pero meteulle a clave do S. E teño máis picante. Por si acaso quere, máis picante. Bueno, pois Víctor, vouche mandar un aplauso fortísimo e sentarte ali na zona de sufridores, vale? Ok. Un aplauso para Víctor de Cerceda, que está con nós, con a volta co prato, maravilloso el. De Cerceda, moi peretiño de aquí, e temos unha chamada telefónica dende a Coruña, creo que é Peixeira. Chelito, boa tarde. Hola, buenas tardes. Es Peixeira? Sí, Vale. Begoña está un pouco indignada porque dixo que pediron unhas sardiñas coa barriga e veñen baleiras. Non sei se hai sardiñas de sobra na Coruña para mandar para aquí. home. Ela busca No culpables. mercado hoxe había sardiñas e sardiñas. Sí. Bueno, é que agora as sardiñas teñen que estar a xente comendo moitísimas, non? Sí, porque están en plena tempada. Claro. É máis, Sí, sí. digoche unha cousa, as nosas teñen pintaza, pero seguro que no San Xoán na Coruña tivestes que vender sardiñas para enterrar. Pois sí, foi un gran día. Bueno, oiches, estamos falando de grellas con peixe, que é algo que nos gusta moito aquí en Galicia, por exemplo, as sardiñadas e demais, pero non sei que outros peixes vendedes vos que lle guste tanto á xente na grella. A ver, no mercado solemos vender tamén moita para hacer o que é a grella. Sí. Que tamén vai aquí utilizando a parrilla que está utilizando Xulio Sí. para poder darlle a volta para que non se desfaga o peixe. Claro. Claro, que Vendemos moito besugo, vendemos tamén moito sargo, pescado, pero sí, non sempre o vendemos para grella con escama. Oh, Sin tripa, baleiro, pero con escama. con escama, ves, é o que Claro. facía agora Begoña, que era que limpalo co sal, non a sardiña neste caso. No, pero os grandes, Os grandes non, raspalos. para que protexa a carne, esa escama xa fai... Efectivamente, quede máis jugoso. Sí. Queda moito máis O sea, que é por eso, non? Chelio? É para Sí, que sí, protexa sí. a carne. Sí, é certo, sí, sí. Ostras, que curioso, que curioso. Bueno, as receitas que estás vendo aquí, que che parecen?
Pois mira, me parece genial. Xa sabes que Xulo me sorprendeu co pulpo. Chelito super fan de Xulio. Sorprendeu cos lomos de xurelo. Bueno, Bueno. a ver que é o que pasa. Mandamos un bico grande e xa sabes que podes vir Outro cando favor, queiras. veña. Vale? Gracias, Chelo. Moitas gracias. Veña, un bico, Chelito. Chao. biquiño, chao. Grandes as peixeiras de Galicia que nos dan peixe de calidade, o que temos aquí en Galicia. É como de calidade tamén é a nosa queridísima Begoña, a veces rabuda, Vázquez. Que tal? Que dixetes? A veces Begoña, rabuda. a veces rabuda, Vázquez. Ah, que guai, gústame. A Mira, ver. teño a nata cortada. Hola. Ves? Cortou. Mira, o suero está por un lado, Sí, sí. ves? Con isto casi podes facer un queixo. Que pouco sabes. Madre mía, para ser das dúas. No, isto é con leite. Eu sei que é con leite. É que... Eso que é? É un que é? pouco de auga que me sobra xeo. Vale, é que vas facer rapidamente, Mira, que teño que contarlle cousas a vou Galicia. pois contalle se queres, Ah, e sí. voume preparando, sí. Voy a contar cousas a Galicia porque mo dixo ela. Como boa directora do programa, dixo ela, vale? Estás lista? Estou lista. Pois veña, vamos alá. Hoxe fixemos unhas boas brasas pensando no mar, nese mar que tanto nos regala e que tantas alegrías nos trae á mesa. É certo que outras zonas da península son famosas polas súas espetadas de peixe. A costa de Málaga, por exemplo, onde espetar sardiñas, como fan os amoragadores, que me sairá ben, é toda unha arte. Atentos, que hoxe aprendemos con Begoña algúns dos seus trucos, pero ollo, que cando se trata de espetar, hai outros peixes que tamén quedan que é unha gloria. Probade con peixe sapo, robaliza ou algún marisco, así non os que decía Chelito, xa veredes como vos lembrades de nós, porque son espectaculares e é o mellor para os sentidos. Ide pola peixería, consultade ali que tamén son grandes expertos. Lembrade, todos os nosos consellos estarán sempre en donde? En @avoltascoprato. Vamos ir con Begoña, que quedou aí a pobre intentando facerse a manteiga. Bego, Sí, xa estou. veña. Mira, ves? Sí. Puxen os guantes agora e vamos a ir Ostras. sacando, ves? Xa está a Vale, manteiga vale. feita. Eso é manteiga. Isto é manteiga. Así? Así, xa está. Que dis? Non é máis, sí. Que dis? Que agora vamos a pasar por agua. Non me fastidies. Sí, para que se poña dura. Eso é unha bola de manteiga. É unha bola de manteiga, xa, mira. Bueno, as cousas que aprendemos con estes cociñeiros, é verdad, é que son curiosas. Pero vamos pasando a agüita. Fixo manteiga en 2 minutos. Solamente a nata, cando dices, ai, estáme cortada a nata. Pois Pois mira, faz unha manteiga. faz unha manteiga, É que- xa está, para desayuno. Que pasada. Xa, cando E montamos isto nata, canto che mira, aguanta? pasamos- Unha vez que o faz, canto che aguanta? Isto tranquilamente unha semana, dúas, En serio? depende da conservación, No, sí. podela congelar. Sí, Tamén? podela congelar, sí. Ostras, Pero bueno, eu non creo que isto dure moito. porque a comes. Claro. Do Podes rica que meter o está. que queiras, por exemplo, agora pues, podrían meter o tomatiño seco, Ostras. orego, ceboliño, un poquinho de allo, limón. Mira, sabes que estiven en Suecia a semana pasada, o fin de pasado? Sí. Sabes a manteiga que teñen ali? Sí, é unha pasada. Riquísima, É unha pasada. Riquísima En a Soria manteiga. tamén. É verdad. En Soria tamén? Soria tamén hai pues manteiga mira, moi boa. Non, Sí nos- que é non o verdad, sabía, sí que é pero verdad. o que sí sei é a pregunta de concurso dos 50 euros. Pois a ver. Con que ingrediente fai a nosa querida Begoña a súa manteiga caseira? Con nata. Sí, non? Está Nata. la vendo aí, Nata. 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 Moi ben. 664 48349, chamade a voltas co prato, temos 50 euriños en xogo, os primeiros 50 euros de hoxe, e marchamos, mentras tanto, con Xulio Mato, porque está celando, creo. Creo que se cela. Non falou moito hoxe, No, non me celo, o que pasa é que le pego aí unha ventolera e Sí. casi me arruina o meu. Mira, que me dis? mira, hoxe Traxedia, lle a volta. Galicia. Mira, Traxedia ves aquí, como, ves que cómodo é o utensilio? E non rompe. Estáme gustando, por favor, fai outra demostración práctica Ves? que non quedou claro. Ves? Que é o que hai que facer viral o pulso, non? No, no, viral Nada non. máis. Digo, Aí o está. cómodo que é Mira, mira. para que non rompa. No, no, moi ben, Anda para Moi levar. ben. Mira, Pero vamos faise a moi retirar, rápido que xa tamén, está, vale? verdad, eso. Sí. Ingredientes do pico de galo, vale? Que vai ser vai facer o un pico de galo. meu acompañamento. Este Pico de é galo. o tradicional, vale? Vale. Podemos botar despois admito que sea pemento, admite moitas cosas, O que pero el queira. o tradicional. Moi ben. Cebola morada, Cebola morada, zume de lima, zume de lima, jalapeño jalapeño, e tomate. xa está. Xa está. Cebola Bueno, morada. e cilantro, despois un poquinho de sal, Cebola morada, pemento e cilantro. lima, jalapeños, tomate e un pouco de Cilantro. cilantro. Moi ben. Con perdón a todos os mexicanos que nos estén vendo. Sí, perdón, vaya a nosa desculpa por diante polo desastre que pode ser E isto. a RAC tamén, porque é cuandro, non é Ah, é cilantro. cuando, é verdad, Vale. perdón a Real Está. Academia Galega. Eu que quería ser algún día académico. Sempre temos é o que temos. O Nada. falar moito, equivocamos moito. Vai chegar antes a estar este vez que a min, Me ca... Que desastre. Bueno, pois eso, todo ben picadiño. Ajá. Teño xa o zume dunha lima, se nos gusta máis ácido podemos lle botar máis. É un aderezo moi fresquiño para así, para unha parrilla, para un peixe tanto
a grella como cocido. Sí, sí. Sirve para Pero lima o zumiño dunha lima. Dunha, se queres máis acidez, Máis. ou se non tes unha lima, sirve un limón. Vale. E se non tes ninguna das dúas, botaría un poquinho de vinagre. Un vinagre suave xa está. Perfecto. Tampouco necesitamos un poquinho de acidez. Qué Non queres maravilla. picante, quitas os jalapeños e botas un pimento calquera. Non queres, gusta cho picante como o noso convidado? Botaría un poquinho máis de Un picante. pouco máis de picante, todo picante aí, por convidado. Aí está o picante por convidado, para que lle pique, que é o que quere. Sal, Moi ben. pimenta. Ai, mi madriña. Mi madriña, E tes un aderezo super rico. Cuidado. Isto sirve para peixes ou para carnes, eh? Bueno, supoño que ao noso convidado que lle gusta moito o picante, polo que está dicindo, non? Gusta o picante, non? Moito. Queres que te enterremos en picante? Claro, home, non. Claro que... Igual é demasiado picante, co pero... que, xa sabes que o por que, si pica, o acaso. que pica ao entrar, pica ao salir, hai que ter cuidado. Ah! Claro. Oh, eso ten que ser o peor, eh? Veña, pica aí. Picante. No, pois eso, quedaríanos botaría o tomatiño, un poquinho de coandro e nada máis. Moi ben, moi ben. Pois vamos deixar aquí a Xulio Mato picando para o seu pico de galo e vamos resolver a chamada, porque creo que temos unha chamadiña, non sei que está facendo Begoña, dende Curtis. Que tal? Boa tarde, Ángeles. Hola, buenas tardes. Como estás? Ben, A ver. ben de vos. Moitas gracias, moitas gracias. Que che parecen as dúas grellas que estamos preparando hoxe aquí con peixe? Pois pareceme moi ben as dúas, Non hai ninguna que che guste máis, Ángeles? Non sei, tiña que probalas para saber cal era a mellor. Xa. Pero Claro. bueno, oiches, podes vir tamén un día ao programa, se queres. Pois tamén podes ser. E probar o que queires. De todos os xeitos, imagino que o que queres son os 50 euros. Home, claro, por iso chamo. Ah, claro, vale. Tens razón. Que cabeza a miña, verdad, Ángeles? Que cabeza a miña. Que Pois pregunta. Veña, imos alá. Con que ingrediente fai Begoña Vázquez a súa Ui. Xa lle dixen, eh? Xa lle dixeches. Foi un pouco implícito. Con que fan a a súa manteiga? manteiga caseira. Con que fai a manteiga caseira? Sí. Pois mira, faina con Só é un... pan de cea, No, cortada. como dixeches? Nata cortada. Moi ben, vale. Oiches, facer a manteiga con pan de cea No, bueno, con nata cortada. iba a ser un pouco complicado. Bueno, pois esos 50 euriños que van para ti, para Ángeles, de Curtis. graciñas. Creo que tedes... Cando son as festas en Curtis? Pois as que en Curtis foron en maio. Foron e en ahora maio? Sí, ahora son a últimos de agosto. É verdad, a últimos de agosto. Bueno, pois disfrutades moito se non nos vemos antes. Un bico grande. Gracias. Chao. Igualmente, chao. Veño, chao. Está Begoña con un paquete aquí. Mira, esta que é? é a manteiga. Ah, vai aí. Bueno, eu poño así porque así consérvala na nevera, se queres. Para regalo, para Sabes? regalo. O sea... Podela conservar na nevera, así. Fixéchelo o paquete solo para mostrarme... Mostrarche como se Para pode... dicirme como se conserva unha manteiga. No, como se empaqueta. Como se empaqueta. E aparte, por mira, é un paquetiño que podes facer. Sí, para regalarlle a alguén. Ai, non tens que regalar unha manteiga. Tu base de cociña non ten ninguna. Estou outro Non pouco. teño nin base nin nada. Que entón Quero vamos, decir, estou intentando enseñarche a facer un paquete de manteiga un ou paquete. algo, Home, non sei. un paquete ao mellor sei non facer. Non creo. Non sabe cociñar, non sabe facer paquetes. Está todo fiado, está É todo fiado. un dato total. Mira, vamos untala, Hala, que guai. vale? Eso vai estar riquísimo, Begoña. A ver, Buah, además... Debería. Ides vos fixar que na grella de Begoña estáse xa empezando a derreter a manteiga no pan. vea. Agora Verdad. sacamos os espetos Buah. das sardiñas e vamos pasar para aquí, Buah. limpiar isto. Bueno, pois, Begoña, espérame 2 minutiños que vou falar con Víctor, vale? Vale. E agora xa, vale, e agora volvemos con Begoña, que está pobre ca súa grella, veña, vamos con Víctor de Cerceda, veña. Como estás? Moi ben. Estás ben? Sí, Sí, todo sí, ben? sí, sí. Que che parece todo o que estamos facendo aquí, eh? Unha pintaza. E aparte a recende que non É que, claro, é que, sabes, o bo da espetada sempre, bueno, o da grella, tanto de carne como de peixe, que sempre ule ben. Sí. Da igual o que lle botes, ule ben, hasta que se queima. Sí, bueno, a mí tamén me pasado máis dunha vez, eh? Que se che queima? Sí. Sí? Sí. Pero iso é porque estás pendiente ao mellor de... O mellor das cervezas. Claro, de outras cousas, de falar coa xente e tal, e deixáchelo aí. Claro. Bueno, que che parecen as receitas, ben? Teño unha pintaza. Calquera delas teñen... A mí xa me está tardando probala, Sí, para ver cada... quedan chinda 2 minutiños. 2 minutos. Aguantarás. Non sei. A vida- Vou intentalo. A vida, ti se tens que entrar e arrasar con todo, entra. Vale. E comer non pasa nada, nós non temos problema ningún, Ok. Pero deixenos chegar ao final do programa. Vale, sin problema. Un aplauso para Víctor, que está con nós, que vende de Cerceda. Un aplauso para él. A ver, queridísimos, Xulio Mato. A xente ten que alucinar, Porque, o sea, eu bailo e Xulio ni mira para min.
É que te moi visto. Ni mira para mí, solo é... Por favor, para xa. Para. A ver ese pico de galo. Sabes por que non miro para ti? Non vai a ser que me saques a bailar, non me gusta. Fixadevos que maravilla de prato de Xulia, non é broma. Mira, o Fixadevos que cabaciño, bonito. o xorero por riba. Que bonito, E agora, se non escaralla o aire, botamos un poquinho de aceite. Se non nos escarallo o aire, que ben eso. Quedou como... Ala. Culpa do aire, o plato que vai quedar mal. No, home, non, se non me dei... Eu boto o cordón de aceite. Vale. E o aire mo leva, Claro, non vai ponde ten que ir. O cordón de Pero bueno, aceite. O cordón aí de... estaría. Ves? Oi, plato maravilloso de don Xulio Mato, Bravo. para o que pedimos un fortísimo aplauso, como sempre. Que espectáculo, Veña, vamos ver como vai de Begoña, que estaba un pouco agobiada cas súas tostas. Cos tostos. Aí está, Begoña. Baila conmigo, veña, aí está. A mí pasa o mesmo que a Julio, que Sí, no, xa chega un momento. o baile tampouco é moito meu. Bueno, podía intentalo. Tampouco non te lo voy a Sí que é o meu, que bailo con moita clase, estilo e elegancia. É así, é así. Estamos vendo as tostas de Begoña que, a verdade, teñen un aspecto maravilloso e o que máis me gusta é que despois de ver que as fixastes á grella e tal, non parecen pratos de grella, o sea, parecen unhas tostas que podes facer, pois... Porque é un tipo de cocción. Ao final é un tipo de cocción que podes usar para moitas E cousas. son moi bonitos os dous pratos de hoxe, Son moi bonitos. Bueno, tamén teño que pedir un fortísimo aplauso para a nosa queridísima Begoña Espetos Vázquez. Un aplauso para ela. Maravilla, de cociña. E chegou o momento de levantar a Víctor porque vai ter que probar, así que Víctor, por favor, levántate e camiña cara a nosa mesa. Veña, imos aló. Ponte por aí, meu home. Hai que mover isto un pouco, Xulio, si non... Sí, cando queres? Por aquí, podo tirar para chupo? atrás. No, ti saco de aquí. Por onde queires ti? Bueno, lévalo. Por aí, por aí. Bueno, hasta mañá. Como estás? Moi ben. Oi, perdón, Begoña. No, tranquilo. Tranquilo, tranquilo. Vamos facer a segunda pregunta dos 50 euros. Veña, vamos alá. Que peixe utiliza este home que acaba de aparecer aquí no seu espeto? Xurelo. Xurel, non? Xurel. É un xurel, é un xurel. 664-483-419. Víctor, por favor, a papar. Chegou o teu momento. A ver, dixo, vamos alá. 50 euriños en show, señores e señores. Chamal, por favor, aí está. Aí está. Creo que imos a Boiro. Elena, boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Bueno, estupendamente. Estupendamente. Ti tamén Sí. querías un pouquiño de espeto do noso, non? Home, que menos. Bueno, habedes ter tamén bo material por aí por Boiro, non? Sardiñas e demais, claro. Eso sin duda ninguna. Aí non vos podedes queixar. Veña, por 50 euriños, que peixe utiliza Xulio no seu espeto? Xurelo. Moi ben, 50 euriños que marchan para Boiro, para Elena e o bico grande, grazas por chamar, vale? Gracias. Veña, Chao. hasta loguiño, chao, Chao. chao. Chegou o momento. La verdade, está probando o noso queridísimo Víctor de Cerceda. Tranquilo, proba con calma, desfruta dos sabores gastronómicos do A Voltas co Prata. Co prato. Prata. Outra semana así. Prata. Marcha por Outra aí. semana. Porque é de prata, Sí, tío. chapa. O sea, xa vai ser de ouro. Sí. Entendes? A Voltas coa Prata. É Arregla, así. arregla. Temos por un lado esa tosta que fixo Begoña, que leva sardiñas. Que máis leva, Begoña? Veña, axúdeme. A Leva manteiga. sardiñas, leva manteiga, por Correcto. fixenlle unha pan de cea e unha picada de tomatiño seco, con un Ua, poquinho de cebola, que maravilla. ceboliño e amêndoa. Que maravilla. E polo outro lado temos a tosta de don Xulio Mato, que se quería parecer un pouco ao que trouxo Víctor, pero non se parecen nada. Que leva Bueno, non é unha tosta, pero Bueno, bueno, leva unha vasiña de unha base, unha unha cava. cabaciña, o xurelo e un pico de galo. Moi ben, pois Víctor de Cerceda, además mans cociñeiros, despois de probar os dous pratos, quen gaña o A Voltas co Prato da grella deste martes de peixes? Begoña. Begoña Vázquez, pensou, pero ao final non dubidou. Aí está, sardiña de Begoña, gañadora. Utilizaste Moi ben. sardiñas. Estaba ben, non? Estaba rico, Víctor. Está moi bo, moi bo. O de Xulio tamén, pero faltaba un pouco de picante. Ai, ai, despois do picante que le va. Bueno, Víctor, moitísimas grazas. A vos. Grazas, cociñeiros, señoras, señores, tamén grazas aos que están na casa. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Nós volvemos mañán, no Voltas co Prato. Chao.